Responsabilízate. A empresa galega, con propósito. Benvidas e benvidos ao programa de podcast Responsabilízate, unha iniciativa da Xunta de Galicia que ten por obxectivo promover a sustentabilidade empresarial e os criterios ambientais, sociais e de bo goberno, ASG, entre as empresas galegas. No programa de hoxe falaremos da pegada de carbono e cales son as claves para a transición cara a unha economía descarbonizada. A pegada de carbono é un termo cada vez máis usado, especialmente en ámbitos relacionados co medio ambiente, a sustentabilidade e as grandes corporacións. Pero os cidadáns de a pé, que saben da pegada de carbono? Saímos á rúa para preguntar e estas son as respostas. A cantidade de CO2 que emites co teu estilo de vida nun período determinado. A contaminación que xeramos co uso de coches, as compras. Pois é o rastro que deixamos a nivel de contaminación cando utilizamos algo que contamina, por exemplo, un coche. Es el gasto que tienen energética las personas que provocan contaminación o gasto de carbono en el planeta. Es que no lo sé. A pegada de carbono refírese á cantidade total de emisións de gases de efecto invernadoiro que son producidas directa ou indirectamente por unha persoa, organización, evento ou produto ao longo do seu ciclo de vida. Exprésase xeralmente en toneladas métricas de dióxido de carbono equivalente. As emisións de gases de efecto invernadoiro como dióxido de carbono, o metano e óxido nitroso son liberadas principalmente pola queima de combustibles fósiles, a desforestación, a agricultura intensiva e a produción industrial. Estes gases atrapan a calor na atmósfera e contribúen ao quencemento global. A pegada de carbono abarca tanto as emisións directas como as emisións indirectas. As emisións directas son aquelas producidas por actividades controladas directamente por unha entidade, como a queima de combustibles nun vehículo ou nunha planta de enerxía. As emisións indirectas inclúen a xeración de electricidade utilizada por unha entidade e as emisións asociadas coa produción e transporte de bens e servizos utilizados pola organización. Calcular a pegada de carbono é un proceso complexo que implica avaliar múltiples factores, como o consumo de enerxía, o transporte, os residuos xerados e os patróns de consumo. Unha vez que se obtén a pegada de carbono, é posible tomar medidas para reducir as emisións, como mellorar a eficiencia enerxética, utilizar fontes de enerxía renovable, implementar prácticas de producións máis sostibles ou compensar as emisións mediante proxectos de captura ou reducción de carbono. A medición e redución da pegada de carbono é importante para combater o cambio climático e promover a sustentabilidade ambiental. Moitas organizacións, gobernos e persoas están a traballar activamente para comprender e reducir a súa pegada de carbono como parte dos esforzos globais para mitigar os efectos do cambio climático. Influir, innovar, compartir, actuar. Responsabilízate. As empresas galegas con propósito. Nos últimos anos, as devastadoras consecuencias do cambio climático sobre o medio ambiente, a economía e a sociedade en xeral obrigaron os gobernos a tomar medidas ao respecto. Froito diso nace a Axenda 2030, un plan de acción global para o desenvolvemento sostible adoptado pola Asamblea Xeral de Nacións Unidas en setembro de 2015. Tamén se coñece como os Obxectivos de Desenvolvemento Sostible, os ODS, e consta dun conxunto de 17 obxectivos interrelacionados que abordan os desafíos económicos, sociais e ambientais que afronta o mundo. Entre as metas contempladas na Axenda 2030 está a de reducir un 50% as emisións de gases contaminantes para o ano 30 e acadar a neutralidade enerxética para o ano 50. Estes compromisos, adoptados tamén por Europa, repercuten agora nun modelo económico carbonizado e nunha estrutura social con necesidade de tomar medidas e adaptarse ás novas normativas. Para coñecer como está asumindo o tecido empresarial galego o desafío de reducir a pegada de carbono, convidamos a este espazo a Alicia Fernández Vilas, socia directora e responsable da área de sustentabilidade, clima e circularidade de Valora Consultores. Benvida, Alicia.
Moitas gracias. Bueno, un placer estar con vos e comentar este tema non tan interesante para todos e tan prioritario. Moito se fala da pegada de carbono, pero que é exactamente a pegada de carbono e por que é importante medila? Ademais de que existen distintas categorías. A ver se nos faz un poquinho o mapa da situación. A ver, a pegada de carbono é un indicador ambiental, non? Que o que fai é medir a totalidade das emisións de gases de efecto invernadoiro producidos, xa sexan de forma directa ou indirecta por un individuo, un país, un produto concreto, non? Expresas en toneladas de CO2 equivalente, é dicir, é un indicador un pouco complexo, non? Pero realmente é un indicador que o que fan é poñer no foco esas emisións, non? De carbono que constituen unha ameaza, non? Contra a sustentabilidade e, sobre todo, contra o medio ambiente. Me preguntabasme por que é importante medila. Bueno, Sí. Pois é importante medila porque dache unha foto, non, da totalidade de gases de efecto invernadoiro pois, emitidos, xa sexa por efecto directo ou indirecto, e que proveñen do desenvolvemento da nosa actividade, non? Ao final, configúrase como un punto de referencia básico para o inicio de actuacións de reducción de consumo de enerxía e para tamén ter unha visión sobre aqueles materiais que teñen mellor comportamento ambiental, non? É importante entender que se reducimos a nosa pegada de carbono ou a da nosa empresa, estaremos avanzando cara á descarbonización e contribuindo á loita contra o cambio climático. Cales son as principais fontes de emisións de carbono nunha organización ou nun proceso de produción? A ver, as emisións dunha empresa podense clasificar como directas ou indirectas, non? Son as directas aquelas que son de fontes que son de propiedade ou están, digamos, que controladas pola propia organización. E falamos de indirectas aquelas emisións que son consecuencia da actividade da empresa, pero que ocorren en fontes que non lle pertencen, non? Ou que non están controladas pola organización. É dicir, para profundizar un pouco máis en estes aspectos, non, definíronse como 3 alcances, vale? O que estaríamos falando de alcance 1, que son as emisións directas, non? Por exemplo, son aquelas provenientes da combustión de caldeiras, de fornos, de vehículos, que son propiedade ou están controladas pola entidade en cuestión, non? Tamén incluye as emisións fuxitivas, por exemplo, as fugas de aire acondicionado, as de metano, non? Ten diferentes tipos de emisións que dentro deste alcance. Logo temos o alcance 2, non? Que é o máis fácil de entender, por decirlo de alguna forma. Son as emisións indirectas asociadas, sobre todo, á xeración de electricidade adquirida e consumida pola nosa organización. É a luz, non? Que compramos, por decirlo de alguna forma. E o alcance 3 son as emisións indirectas que non están incluídas no alcance 2 e que, sobre todo, se producen na nosa cadea de valor da compañía, non? E o GHG Protocol que indica que hai ata 15, non? Ou que hai 15 que nos poden afectar. Digamos que o alcance 3 é o máis complexo e o máis difícil de enfrentarse, digamos, dunha forma ás compañías porque non está baixo o seu paraguas, por decirlo de alguna forma. E cales son os principais pasos para calcular a pegada de carbono dunha organización ou dun produto específico? A ver, o primeiro é entender, non? A importancia, porque ao final é clave entender para que o estamos facendo, non? Porque hai que recopilar moita información e se non entendemos ben para que, ao final, perdémonos nun mundo de papeles, non? Entón, que decía, primeiro é identificar, non? As fontes de emisión da nosa organización que poden contribuir ás emisións, tanto as de alcance 1 que falábamos antes como as de alcance 2. E solicitar toda a información necesaria para ver o número de toneladas, kilovatios, para logo poder facer os cálculos, non? Digamos que para o alcance 1 teríamos que ter en conta pois, todas as instalacións fixas de combustión en todas as sedes ou edificios, como poden ser os equipos de climatización ou a frota de vehículos en propiedade, non? Pois para o alcance 2 son aqueles consumos de electricidade adquirida, es decir, a luz que compramos a unha compañía eléctrica, xa sexa de enerxía renovable ou do mix enerxético que temos en España en este momento. Por exemplo, sería o alumado das nosas oficinas, non? E logo, se xa queremos avanzar un pouco máis, pois entraríamos no alcance 3, non? Como vos decía anteriormente, hai que ter en conta que é moi complexo. Entonces, quizáis, o máis importante empezar por aquelas categorías que poden estar como máis próximas a nós, non? Como solen ser os viaxes dos traballadores, os residuos xerados, e logo xa avanzar a outras cuestións máis complexas, como pode ser a logística ou as materias primas. Cales serían as mellores prácticas ou estrategias para reducir a pegada de carbono unha vez que xa temos medida e decimos, temos que reducir aquí para ser un poquinho menos contaminantes? Cales son as mellores prácticas? Bueno, a ver, a utilidade da pegada de carbono ven dada ademais de que, porque coñeces realmente
aquelas actividades dentro da túa compañía que son, por decirlo de alguna forma, as máis contaminantes ou as que emiten maior cantidade de gases de efecto invernadoiro, non? Entonces, é moi difícil xestionar e mellorar unha actividade se non dispoñemos dunha medición comparable e obxectiva que a defina, non? Entonces, calculamos a pegada de carbono, identificamos todas as fontes de emisións de gases de efecto invernadoiro e consecuentemente, logramos ter un maior coñecemento deses puntos críticos, non? Unha vez que temos ese coñecemento deses puntos críticos, pois podemos definir, non, dunha forma máis precisa, pois aquela reducción de consumos ou medidas de eficiencia enerxética ou, bueno, diferentes accións que podemos levar a cabo a través dunha estrategia de descarbonización. O que facemos é establecer unha ruta, non, adaptado para reducir a nosa pegada de carbono, non? E así podemos avanzar cara a tan desexada descarbonización e contribuir á loita do cambio climático. Coas accións destas estrategias, o que se pretende é poñer as organizacións no camiño pois cara a unha economía neutra en carbono, non? E resiliente pois frente aos impactos presentes e futuros do quencemento global. Entendo que hai unha opción A, que sería reducir esas emisións, pero hai outra opción, que ao mellor sería a opción B, que é a compensar esa pegada de carbono. Cales son esas opcións de compensación de carbono disponibles e como funcionan exactamente? A ver, a compensación de carbono é un tema quizás un pouco controvertido, non? Como vos decía anteriormente, as empresas poden levar a cabo multitude de accións no seu plan de descarbonización para diminuir a súa pegada de carbono. Poden aumentar a eficiencia das súas operacións, poden, por exemplo, reciclando, reducindo residuos, elixindo solucións pois, para que non acaben en vertedoiro, mellorando a eficiencia enerxética das súas instalacións, utilizando opcións de transporte máis eficientes. É dicir, hai moitas accións que se poden levar a cabo, non un abanico moi grande. Pero, bueno, con todo, despois de optimizar todo isto, quizáis sigan tendo unha pegada de carbono residual, non? Aquela que é imposible reducir pois por diferentes situacións, non? Moitas delas quizáis porque todavía non hai un desenvolvemento tecnolóxico suficiente, non? Ou axeitado. Entonces, nesta situación sí que creo que se pode facer a compensación de carbono, non? E que isto pode axudar a mitigar o impacto desta pegada. As compensacións de emisións consisten na achega dunha cantidade económica proporcional ás emisións xeradas, non? Para un proxecto que evite ou que capture a mesma cantidade de CO2 que emitimos ou que queremos compensar, non? Ao final, o obxectivo destes proxectos de compensación é contrarrestar as emisións de gases de efecto invernadoiro, xa sexa mediante a reducción das emisións globais futuras ou dos niveles actuais, non, que temos ahora mesmo na atmósfera. Hai diferentes tipos de proxectos, non? E diferentes tipos de metodoloxías para reducir estas emisións. Algúns son os máis populares, pois son silvicultura, reforestación, plantación de árbores, non? Ou a captura de metano, proxectos de enerxías renovables, captura directa de carbono, non? Eu sempre o que lle digo ás empresas é que é moi importante que seleccionen ben os proxectos de compensación de carbono, non? Aos que apoias, porque, ao final, os programas de compensación que elixas deben ter un impacto tangible e medible nas emisións, non? E tamén debes ter en conta elixir proxectos fiables, non? Que estén supervisados de forma adecuada e que se leven a cabo con eficacia. Falabas que a opción óptima e a primeira opción sempre debe ser intentar reducir a través das diferentes vías pois esa pegada de carbono e como último recurso pois a compensación. Entendo que reducir precisamente esa pegada de carbono debe traer beneficios económicos ou de reputación. Cales serían? Pois sí, mira, ao final, realmente, moita xente non anímase, é a realidade, a facer este cálculo porque o que lle supón é que a principal derivada da reducción de consumos enerxéticos son aforros económicos, non? Entonces, moitas veces, pois incluso temos contratada máis potencia da que necesitamos ou podemos pois cambiar o noso tipo de iluminación por unha máis eficiente, non? E ao final, eso verse repercutido pois na factura, non? Entón, quizáis, para min, ese é o principal beneficio, non? Despois tamén hai pois, a identificación de novas oportunidades de negocio, non? Ás veces pois atraes inversores ou clientes sensibilizados, non? Co cambio climático e co medio ambiente ou con as enerxías verdes e renovables, non? Eso me parece que tamén é algo moi importante para as compañías, non? Ademais de que te adaptas a futuras normativas, xa vais, non te expós a posibles multas ou sancións relacionadas.
E logo tamén para optimizar a sustentabilidade da empresa, non? E conseguir o que decíamos, un mellor posicionamento e reputación na empresa. E logo que tamén podes formar parte de esquemas voluntarios nacionais, hai rexistros de pegada de carbono, proxectos, que alianzas en diferentes organizacións, non? Tanto se sean regionais ou privados ou coas administracións públicas, non? Creo que realmente axúdache en moitos aspectos, non? Tanto como decías a nivel de aforro económico como de posicionamento de compañía. Un caso ou algún caso de éxito en relación coa reducción da pegada de carbono en diferentes industrias ou sectores, algún que vos chamara especialmente a atención? A ver, hai moitísimas empresas, non? Sobre todo as multinacionais, que levan facendo grandes esforzos xa fai anos, non? Para reducir as súas emisións, sobre todo no alcance 1 e 2, non? E avanzando, digamos, e xa obtendo moi bons resultados, non? Donde xa teñen como uns cambios brutales na súa pegada de carbono. E ahora mesmo estás avanzando moito digamos que no alcance 3, non? Que é o máis complexo, e a verdade é que as multinacionais están apoiando os seus partners, non? A esa cadena de suministro, esas pequenas empresas, non? Aos seus proveedores para axudarlles en este camiño, non? De calcular e reducir as súas emisións, que ao final, é o scope 3 das grandes, non? En función dos diferentes obxectivos propostos, tanto polas legislacións como polas propias compañías. Pero a min o que me gusta sempre facer hincapé, ou é algo que sempre comento, non? Que nos levamos a cabo fai anos e seguimos facéndolo, non? Apoio ás PEMES, non? Que realmente están a facer ese esforzo neses restaurantes, nesas peluquerías, neses gimnasios, non? Que foron valentes e que decidiron dar un paso adiante, non? E calcular a súa pegada de carbono e ver onde están os seus principais impactos e tratar de reducilos, non? Para nós, esos son realmente os casos de éxito, non? Xente que con pouco coñecemento sí que se animou a dar ese paso adiante. Alicia, xa para rematar, que tendencias ou cambios regulatorios debemos ter en conta en relación coa pegada de carbono e a mitigación ou a adaptación do cambio climático? Bueno, a ver, as xerais, digamos, as que están como encima da mesa, que son as que logo vinculan a outro tipo de marcos, non, máis aterrizados, pois son o Acordo de París, que se firmou no 2015, non, e que o que temos é que ten un obxectivo de limitar o quencemento mundial por baixo de 2 grados centígrados, preferiblemente a 1,5. Logo temos xa o Pacto Verde Europeo, que se aprobou no 2021, non? Que aquí o que se busca é reducir as emisións netas de gases de efecto invernadoiro polo menos nun 55% a 2030, non? E estes obxectivos recóllense aquí en España na Lei Climática, na Lei de Cambio Climático e Transición Enerxética, non? Que o que se busca é que no ano 2030 as emisións de gases de efecto invernadoiro se reduzcan polo menos un 23% respecto ao ano 1990, non? E alcanzar esa neutralidade climática antes do 2050. Outras dúas legislacións que hai que ter pendientes e que todas as compañías deberían ter encima da mesa é a Lei 11, que é a de materia de información non financiera, non? E diversidade. En esta legislación, as empresas que están obligadas, que son aquelas de máis de 200 traballadores, pois teñen que incluir en este informe o cálculo, non? Xa da súa pegada de carbono nos alcances 1 e 2. E logo tamén está pendiente de aprobación, non se sabe todavía para que empresas, pero fálase daquelas tamén de máis de 250 traballadores, un real decreto que regulará tamén o contido dos informes sobre a estimación do impacto financiero, non, dos riscos asociados ao cambio climático. E tamén é moi importante ter en conta, non, porque ao final aquí o que se fai é unha análise de aqueles impactos e a súa repercusión financiera. Temos que ter en conta que hai moitos impactos do cambio climático, que se seque un río, que teña unha inundación, non, que van a ter realmente un impacto financiero na miña compañía, non? Era eso algo que ata agora non se estaba tendo en conta e que a partir de agora hai que ter moi en conta. E logo, bueno, en Galicia temos a Lei do Clima, que se espera que sala ao largo deste ano e que tamén traerá cambios que hai que ter en conta. Alicia Fernández Vilas, socia directora responsable da área de sustentabilidade, clima e circularidade de Valora Consultores. Moitas gracias por acompañarnos. Gracias a vos e bo día. Un saúdo. Un placer. Escoitas Responsabilízate, empresa galega con propósito. Ata o momento, rexistrar a pegada de carbono era voluntario para as empresas, pero a través da Lei 7/2021 de Cambio Climático e Transición Enerxética, as empresas estarán obrigadas a reducir a pegada de carbono en 2023. Tras a entrada en vigor da Lei de Cambio Climático, sinalouse o prazo de 1 ano para publicar a tipoloxía das empresas que deberán calcular e publicar a súa pegada de carbono.
Estímase que as empresas obrigadas a calcular a súa pegada de carbono para minimizar as súas emisións de CO2 serán aquelas que cumpran coas seguintes características: contar con máis de 50 empregados e as empresas que superan os 10 millóns de euros de facturación. Segundo os últimos datos da Oficina Española de Cambio Climático, existen 54 rexistros de pegadas de carbono correspondentes ao 2021, dos cales 42 rexistros corresponden a PEMES e microempresas. Deste dato, chama a atención que tan só 5 organizacións tomaron medidas de compensación. Entre elas atópase Conservas Antonio Pérez Lafuente, coñecida pola súa marca comercial Pandomar. Alejandro Balufo, responsable de fabricación, benvido. Hola, bons días. Conservas Pérez Lafuente é unha empresa familiar situada en Vilanova de Arousa con orixes máis aló dos 130 anos. Pandomar é o seu nome comercial, pero máis alá dun nome é unha descripción de valores. Que representa Pandomar? Pois mira, Pandomar, que é o nome co que presentamos os nosos produtos, quere reflexar pois a nosa historia ou filosofía de traballo que se basan no aproveitamento dos recursos mariños, pois elaboramos conservas sempre de maneira tradicional, de toda a vida, utilizando peixe capturado de maneira sostible, de cercanía, limpámolo e fileteámolo todo a man e aliñámolo con aceites e salsas elaboradas pois con ingredientes procedentes sempre da agricultura ecolóxica certificada. Conservas Antonio Pérez Lafuente posúe o triplo selo no rexistro da pegada de carbono. Calculo, reduzo e compenso. Que significa este selo? Como se consegue? Pois mira, este é un selo que outorga o Ministerio de Transición Ecolóxica, significa que calculamos a pegada de carbono global da nosa empresa cada ano, tamén marca o reduzco, que reducimos esa pegada comparando a ca pegada calculada nun trienio anterior, e a súa vez tamén está a marca de compenso, que significa que compensamos parte desta pegada anual da empresa. Neste caso, nos temos un convenio co Monte Veciñal de Mancomún de Laxos e Cardecide, que se ubica en Cuntis, e se dedican pois a realizar plantacións de árbores co obxectivo de absorber o CO2 da atmósfera equivalente ao que nos emitimos. Estas son as principais medidas que tomaron para compensar a súa pegada, este convenio co Monte Veciñal, ou teñen outras actuacións? Non, en principio temos o convenio con eles e con eso xa vamos compensando o que nos emitimos. En canto tempo conseguiron reducir a vosa pegada ou compensala desde que tomaron medidas? Pois mira, nos levamos realizando o cálculo da nosa pegada desde o ano 2013. Xa levamos tomadas unhas cantas medidas para ir reducindo cada ano. É dicir, por exemplo, as máis importantes foron a sustitución da antigua caldeira de fuelóleo que tiñamos sustituíndoa por unha máis moderna de gas natural e, por ende, moito máis eficiente e menos contaminante. Despois tamén realizamos a contratación dun suministro de enerxía eléctrica verde, que é dicir que ten un certificado de garantía de orixe da maneira que o suministro desta enerxía eléctrica que nos proporcionan procede de enerxías renovables, eliminando así todas as emisións de CO2 equivalentes por este concepto. Ademais, nesta liña tamén instalamos paneles solares nas nosas instalacións para reducir o consumo da rede eléctrica e autoabastecernos. E tamén sustituímos, por exemplo, a cámara frigorífica antigua que tiñamos por unha nova, máis eficiente, evitando así as posibles fugas de gases refrigerantes, que son gases que utilizan este tipo de cámaras, e se hai fuga, teñen un poder importante tamén como gases de efecto invernadoiro. Reducir ou compensar a pegada de carbono ten algún beneficio económico, máis alá do medioambiental, é dicir, a empresa beneficialle en máis sentidos que o social e o ambiental? A ver, aínda que nós moitas destas medidas as levamos a cabo polos motivos que che decía de concienciación, seguindo a filosofía pola que nos reximos na nosa empresa, creo que ademais pois, a longo plazo podería repercutir tamén en beneficios económicos, xa que ti fas unhas inversións pois en nova maquinaria máis moderna, máis eficiente, e instalas placas solares, por exemplo, como no noso caso, alarga eso, evidentemente, ainda que ti fas unhas inversións económicas, a larga pode levar a unha reducción do consumo enerxético da planta, levando a tamén beneficios desa índole. Alejandro Balufo, responsable de fabricación de conservas Antonio Pérez Lafuente, moitísimas gracias por acompañarnos. Graciñas a vos. Un saúdo. Hasta logo.
Rematamos aquí o podcast Responsabilízate da Xunta de Galicia, dedicado á pegada de carbono. Se queres coñecer máis sobre este tema, podes escoitar os demais podcasts. Moitas grazas por estar aí.